Rematada a campaña estival, a Asociación Boirense de Empresarios e o Concello de Boiro seguen a promover accións para dinamizar o comercio local. Esta nova campaña, que leva por título Enchemos o teu depósito, consistirá no sorteo de 10 vales de gasolina valorados en 100 euros, xunto con 10 lavados de coche premium. A campaña xa está en marcha e desenvolverase ata o 24 de setembro. As persoas que nestas datas realicen unha compra en calquera dos establecementos asociados poderán registrar unha foto do ticket na web ave.gal e entrarán a formar parte do sorteo. Serían 10 depósitos valorados en 100 euros máis un lavado premium. Todo isto é moi fácil, vale? Seguimos co método de registrar tickets na web da AVE, sería, pois, vale, calquer ticket ou calquer factura de calquer socio da AVE, e nada, unha foto, poñer o nombre, teléfono, e xa queda registrado e entramos no sorteo. Animamos a que todo o mundo veña a facer as compras a Boiro neste mes de setembro porque, bueno, sale o gasoil gratis. A iniciativa é posible grazas á colaboración do Concello de Boiro e da Estación de Servizo Garlou, que buscan así contribuir a paliar os efectos da alza dos combustibles nas economías familiares. A verdade é que estamos vivindo con preocupación o tema enerxético, o precio das gasolinas e, bueno, como ben dicía, non só está mirando a prol do empresariado, sino tamén das persoas e que, bueno, que esta costa de setembro, pois as persoas lle sea pois máis llevadero, non? Desde a nosa postura é complicado, non? Poder estar en este tipo de campañas, tal e como están os tempos, como ben decía Dani, co tema da subida do precio do combustible, parecemos máis o inimigo que outra cousa. Entonces, tamén queremos axudar en todo o que poidamos, por eso estamos moi agradecidos de que nos deixen colaborar con esta campaña.